Tralo pregón das festas, a Policía Local de Pontevedra volveu a aparecer hoxe en escena, nesta ocasión convocando unha rolda de prensa onde solicitaron explicacións o alcalde, cando dixo que a Policía Local vivía ben, e tamén da concelleira de Seguridade Cidadá, cando di que o PP está orquestrando toda esta campaña da Policía Local na Boa Vila. Una persona que está valorando que si somos muchos o somos pocos en la policía, cuando no habla con nadie, suponemos que está hablando de lo que le cuentan. Y una de dos, o no se entera, que sería muy grave, o ella sabe perfectamente lo que está pasando y lo que está haciendo es una campaña para, primero, ataques personales a los delegados sindicales con el ánimo de que la opinión pública y el peso del conflicto caiga sobre ellos, y segundo, pues menoscabar la labor de la policía local, que yo creo que este gobierno ha demostrado que está muy satisfecha con ella. Dende a Policía Local dixeron nesta xornada que non tiveron ningunha intención o pasado sábado no pregón, no inicio das festas da Peregrina, de boicotear dito pregón. O que sí que pretenderon con este acto é o de amosar o seu malestar co goberno local. Si consideráis que el pregón fue boicoteado, pues no era nuestra intención, bajo ningún concepto, y aparte no lo fue, pero allá cada uno que saca las conclusiones. En todo caso, protestas laborales, si sacamos la hemeroteca de todos los sindicatos con todos los signos, pues las ha habido de todo tipo, unas gustan más, otras gustan menos. Nosotros tenemos un problema añadido porque a veces se confunde manifestación, la policía local igual que la policía nacional y la policía autonómica, bueno, las policías, salvo la Guardia Civil que tiene carácter militar, tenemos derecho prácticamente a todas as protestas salvo a la huelga. Dende a Policía Local agardan retomar as negociacións das condicións laborais e salariais a partir de setembro. A petición que está sobre a mesa é a mesma de sempre, a equiparación co grupo C1, ao que corresponden dende o ano 2007. O desacordo entre o Concello e representantes sindicais sitúase nos 1.800 euros.